Mares que agochan misterios, pero ao tempo se expresan nunha lóxica moi mariñeira. Son os de Ribeira e a Guarda, onde os homes e mulleres que traballan estes mares saben miralos con serenidade, sen dramatismos, vendo espía de artificios a verdade destes mares, dúas ribeiras moi significativas para o mar dos galegos, ambas de grande xenerosidade pesqueira, onde se traballa nunha armonía perfecta entre os traballos en terra e os que se fan nas embarcacións. Visitemos a bravura e a fartura destes mares, os de Ribeira e a Guarda. Hoxe navegaremos nas augas que bañan o porto de Ribeira e iremos xantar ao porto da Guarda. En Ribeira buscaremos o tesouro do mar que é a ameixa e farémolo con José Antonio, que ademais de mariscador é o patrón maior. Ojalá se collera nunha hora, porque isto tira moito pola espalda, polas vértebras, os brazos, é un traballo moi cansado. Ganarse do mariñeiro todo depende, a maioría deles que son os que venden o produto, os que che dan os cartos a ganar a ti. Se eles canto mellor vendan, o mariñeiro moito máis vai a ganar. Na Guarda, os aromas do mar levaranos ao restaurante de Carmen, que é unha muller cunha esencia moi mariña e que ademais fai do seu traballo a prolongación do traballo dos mariñeiros. Que o produto sexa galego é básico neste restaurante na miña casa. Básico, foi algo que me enseñou meu pai. Algazú no corazón. O meu traballo é moi digno porque te dou de comer, pero o alma tamén hai que alimentalo. E penso que aí está o quid da cuestión da música. Vivir nas ribeiras é saber que o mar ten a súa propia lóxica e as xentes que o aman saben vivir nesa lóxica, a lóxica mariña. Olá, son José Antonio, vivo aquí en Ribeira e dedícome aquí máis ben ao marisqueo e á pesca de beixura e aparte disso tamén exerzo como patrón maior daqui da Cofradía de Ribeira e, bueno, vamos a empezar a xornada dos a mañán a empezar a mariscar, non? Que cando no inverno dedicamos máis ben ao marisqueo e a ver como surge, xa que este día subo mal tempo, vamos a ver como levamos o día de hoxe e tal. Hola, buenos días, cuñado. Hola, buenos días. Este é meu cuñado Andrés, que tamén anda comigo ao marisqueo, cando é o tema do marisqueo, andamos dous xuntos para máis seguridade, traballase moito mellor. E, bueno, a ver como empezamos o día, cuñado. Bueno, vamos alá a verlo. Vamos alá a ver. Ben. Vamos ao marisqueo, a ameixa babosa, a ameixa roja. Vamos para a zona da Airó. A nosa idea, temos toda a concesión aberta, todas as zonas abertas, tanto Coroso como aquí nas Eguas e na Airó. E a nosa idea que decidimos os dous foi ir para a Airó. Nós, por dentro das concesións, temos o tope que temos por cada mariscador, son para a ameixa babosa son 10 kilos, e para a ameixa roja, que é o que máis estamos dedicando estes días, son 25 kilos por tripulante, non? Meu cuñado leva máis tempo que a min, traballando aquí. Eu tin 20 anos fora, andando para ir por Marruecos, para ir a Merluza, a Palometa, e despois, cos anos, decidime quedar aquí. Ele andaba
Alá en Argentina, ando en varios sitios por aí abaixo e eu ando por outro lado. Me anduve ao Palangre, fora, en Argentina, en Namibia, en Marruecos, e anduve aquí tamén a Nasa do Pulpo. A ver, máis levadeiro é este. Son aquelas horas, é de día, traballamos pola mañán. Ao Palangre do Concro normalmente nós solemos traballar de noite, porque veñen os danás e dos aparellos, entón para non andar con moitos cruces, nin entendes. Comeza a xornada de traballo para José Antonio e Andrés. Saen ao mar con esperanza. O traballo do mariñeiro sempre está cheo de incertezas. As capturas nunca están aseguradas, pero o mariñeiro é polo xeral un home que vive na esperanza. Pero esta esperanza está sempre sementada na propia arte do mariñeiro, no seu saber facer no mar. O factor do azar existe, pero é máis determinante a sabedoría do home de mar. Hola, buenos días. Chámome Carmen, son a propietaria do restaurante Alborada, restaurante da Guardia, un restaurante que abriron os meus pais xa no ano 1980, e aquí estamos ao pé do cañón, preparando para o mediodía, estar todo listo. O Alborada é un restaurante que basicamente ofrecemos produtos galegos, sobre todo do mar, porque isto é un porto de mar, entón aproveitamos todo o que sea todo peixe e marisco a poder ser da Guarda, e senón que sexa galego, única e exclusivamente galego. Para min o restaurante é un medio de vida que pode ser como outro cualquiera, solo que puxeron máis fácil porque mo deron feito, aínda que é moi duro loitar día a día por el. É unha vida esclava, o que pasa que, como estou adaptada a ela desde pequena, pois levo yo o mellor que podo. Carmen Vaz é unha muller do mar. O seu restaurante responde a unha mentalidade moi mariñeira. Primeiro, porque está na Guarda fronte ao Atlántico. Claramente, porque a súa carta está repleta de produtos do mar. Pero, sobre todo, porque ela é moi mariña, de familia de tradición mariñeira. E ama o mar, e quere ser fiel a esa tradición que ela segue a súa maneira, no xeito de traballar no seu restaurante. Buenos días. Buenos días, Carmen. Hola. ¿Qué tal? Bueno, Hubo navalla ou non? Cansada, navalla ninguna, Non? No, polo temporal. E agora que vendo? Pois non sei, Isto lo solo? siento, fillas, non hai Bueno. ninguna. Bueno, Con este temporal non hubo nada. Vale, vale. Canto encarna? Pois mira, son 83,60, nada máis. Voulle cambiado xa, vale? Mellor. Esta moza chamase Encarna, é de Mariscos da Porta, de Cambados, é un dos proveedores que teño de marisco. Vendeme navalla, ameixa, mexillón... Levo 5 anos vindo aquí. Pero repartindo a empresa leva 30 anos de antigüedade vindo a Guardia. A primeira causa pola que escollo da Porta é porque, primeiro, pregúntame o que quero e non xa compran para min. Entón, para min é fundamental, porque a frescura desa mercancía é garantizada. Logo, a calidade, a verdad. Porque... A ver, todo ven das mismas zonas, todo ven das rías, pero logo teñen unha relación calidade-precio, unha atención, a verdad, moi exquisita. Pero basicamente a calidade, que o produto sexa galego é básico neste restaurante, na miña casa. Básico, foi algo que me enseñou meu pai, que cando empezou a vir a todo o peixe de piscifactoría tuvemos aí unha dúda de si entrar, si non entrar. Agora mesmo sabemos, nos consta de que además de peixe de piscifactoría, pois ven bogavante canadiense, langosta sudafricana, langosta verde, langosta caoverdiana, langosta que non sabemos de onde ven, sabemos que ven navalla e ameixa de Francia, de Holanda,
é básico e fundamental que sexa galego, polo menos mentras podamos que sexa galego. Galego e salvaxe. Galego e salvaxe. Pois cando queiras, Encarna, deixas Vale. donde sempre. Moi ben. Gracias. Nada. José Antonio e Andrés chegan preocupados do mar. As capturas foron boas, pero quedoulles un rastro no fondo. E iso é unha serie contrariedade. Pero eles son homes afeitos ás adversidades. Na Guarda, no restaurante de Carme, vai chegar a súa nai. Ela foi quen o abriu xunto co seu home cando Carmen era moi nova. Nai e filla van recordar os comezos e falarnos dos secretos para que o restaurante siga tanto tempo aberto. Para coller a ameixa, nós traballamos co raño aquí ao flote, o marisqueo ao flote. Co raño é simplemente disparar o máximo posible o rastro, para desde lá vir traendo e rastreando pouquinho a pouco, ir traendo, vai labrando o terreno, e a ameixa que vai collendo por diante vai la metendo dentro do rastro. Aquí agora habrá 5 ou 6 brasas de profundidade, pero claro, eso vai, miramos de dereito para baixo, pero unha vez que os paras, podes ter 15 ou 20 metros de largo para outro rastro, aquí onde estamos agora. Se vamos un pouquinho máis para fora, pois canto máis para fora, máis profundidade vamos collendo. Hasta 25, 30. Nós temos un horario, o horario que puxemos é desde as 8 da mañán hasta as 2 da tarde. Aí todo o mundo ten que salir da zona. Pesques o que pesques, se acabas antes de coller o cupo diario que temos, que son 10 kilos de babosa, ou se vas a ameixa roja son 25, e se acabas antes, bastante vas para a terra. Ojalá se collera nunha hora, porque isto tira, a verdade que cansa moito e tira moito pola espalda, polas vértebras, os brazos, é un traballo moi cansado. E collemos unha zona aí que hai moito reloj, hai sitios que temos moito reloj, unha que non se pode extraer o reloj, levamos uns anos que non se pode extraer, e entonces iso vai se apoderando do banco marisquero tamén, non? E iso para nós é moi perjudicial. Se lle come todo o plancton ao marisco, ao bivaldo, e vai se apoderando do terreno e non hai maneira. O relojito é un bivaldo, bueno, que se está comercializando non aquí moito, aquí en Galicia non moito, pero en Asturias, País Vasco, por aí, tiña moita salida. Pero, bueno, ahora, ao cambiar a Comunidade Europea, cambiou os niveles de plomo, que ven a ser que ten 0,6 miligramos de plomo en cada relojito, ten a mesma cantidad de plomo que a lechuga que o tomate. O que pasa é que a Comunidade Europea aumentou ese nivel e nós non podemos extraelo. Sempre sembraba unha ameixa, pero é moi difícil, aquí en esta agua, aquí por lo menos, que se pegue a cría iso, non? Entón, ahora vimos que era moito máis frutífero labrar o terreno. Bueno, home, este traballo é o que ten, que traballas a mañán e despois tes libre hasta outro día. É un traballo duro, logo, que é un traballo de peso, non? Andar a tirar, ten eso a favor. E cando hai mal tempo, bueno, por aquí sempre podes traballar, entendes? Esa desde chavales que deixen a escuela, que me dediquen ao mar. Desde que empecé sempre ao mar, outro oficio xa nunca tuve, sempre de mariñeiro. No, ahora cando chego a terra, o primeiro que fago, vamos botar o marisco, ao botar o marisco, xa quedas máis ben, quedas libre, entón vas para a cofradía, para mirar se hai algún asunto que resolver, ou a hundir, ou firmar, bueno, sempre é máis ben, calquera problema que va na cofradía, non? E despois na venta, ao acabar a venta, xa tes, bueno, se non tes nada que ir de viaxe por temas de cofradía, pois procuras botar unha man na casa tamén, non? Dise moitas veces que ser mariñeiro é unha forma de entender a vida, un xeito especial de estar no mundo, e isto é de xeito moi natural para xentes do mar. José Antonio e Andrés nunca foron outra cousa que mariñeiros, e nas súas casas viviuse sempre do mar. Por iso, este ser mariñeiro é a súa propia natureza. O que non sería natural para eles sería non vivir constantemente fluctuando sobre as ondas.
Nós, se non viñamos antes, que é casi imposible traballar aí. Hai moita correntada destas chuvias, destes días de mal tempo, e xa non se pode traballar ben. E agora quedou-nos un rastro abaixo tamén, ainda hai que ir a buscalo despois, e a ver como entrampamos, pero bueno. Hai veces que quedan enganchado abaixo nunha pedra ou así, e suele partir os tubos, os ampos. Pero bueno, estuvemos intentando collelo, pero nós a máis dúas embarcacións máis que había ali, pero non había maneira. E hai que seguir intentando. Collémolo con oito rastros, vamos botando encima hasta que quede enganchado. A ver, somos capaces. Aquí, ahora nada, aquí ahora pesalo o marisco, poñémolo aí, e despois os subastadores e ás 3 da tarde xa o subastan, non sei, xa, como que en día o traballo xa o temos listo. Non todo malo, mira. Agora el vai a marchar ainda a mirar se é capaz de coller aí o rastro e vou á cofradía. Hola, ma. Hola, Carmen, Bos días. Que fais? Que temos para hoxe? Pois hoxe veñen a miña amiga Alicia de Vigo e ven Charo a que traballou aquí. Sí. Son 6 eles e a miña amiga son 3 e logo hai outra comida dunha empresa que son 7. E xa te dixeron o que van a comer? No. Bueno, iremos preparando que Solo tomamos. sei, bueno, de 7 sí porque é un menú programado, hai que fazer ruada, bacalao pero ruada non, en vez de ruada, perrosalda. Bueno. Perrosalda. Pois esta é a miña nai, Carmen, é a mellor cociñeira da Guardia, non o digo eu, dicen os clientes, para min é a mellor cociñeira do mundo, porque é a única que teño, ademais a miña nai, e nadie cociña mellor que unha nai. Moito conto, sabes? Porque me cada bronca de moito carallo. Me reparto das xente, mira, con cara de risa, pero eu solamente poño as exigencias que me poñen no comedor, eu poño ya sala na cociña. Entón, teño na que... cociña ponnos a andar, menos para o xete pequeno, se non botábamos a ela. Eu botome a elas. Logo, cando salo para a cociña para fora, non se me nota, pero dentro meto caña. Sabes o que nos dice? Eu dixo a veces, nin que estuvera na área grande en a playa, porque para ese non que facemos as cousas ben, chico, aquí hai que dar 105, 100 non valen. Con o restaurante empecé o meu home, xa hai moitos anos, 33 anos. Ele era cociñeiro nun barco, o sea, nos barcos antes, non había cociñeiros, traballaban os mariñeiros e facía comida cada día un. E o meu home sempre lle gustou moito. E logo tuvemos a oportunidade de comprar esta casa, e o sitio era moi bo, había poucos restaurantes e aconsellaronnos que montáramos un. Como a él lle gustaba, eu era mellor estar en terra que no mar, pois decidimos a facelo. E aquí estamos, 33 anos. Ahora ele xa non está, e agora o bar é da miña filla. Porque eu quería facer unha librería, pero o meu home dixo que era mellor un bar. E ara, na cociña un bar a traballar hasta ahora. Foi moi boa decisión, porque tuvemos moi boa relación con moita xente, fomos mellores pais para os nosos fillos, porque antes eu era nai e pai, e logo os meus fillos foron pai máis nai. A veces era un pouco duro, é un pouco duro de facer, pero bueno, o traballo é máis duro que o mar non é. Eu sí que recordo do principio que eu estaba aquí, tiña 10 anos, non podía estar aquí, pero eu quería estar aquí. Logo, cando tiña 18, non quería estar aquí, pero non tiña máis remedio que estar aquí. Eu estudei, fixe unha carreira e tal, e ao final quedeime aquí, porque realmente me gusta. Pero do que ela falaba de que o meu pai deixou o mar, porque isto foi a oportunidade de que o meu pai deixara de ir ao mar, precisamente a miña nai deixou de ser pai e nai para ser solo nai, pero para non seguía sendo pai. Era duro mirar a meu pai aquí todos os días. É duro dicir que era duro mirar a meu pai aquí todos os días, porque non estábamos afeitos a que nos puxera orden, a que nos berrejara, a que nos dixera isto faese, isto non se fae. Bueno, pois a verdade é que unha vida máis. Nai e filla comparten moitas cousas, pero comparten sobre todo o que o mar significa para elas. E o mar ten un significado esencial a través da figura do home e o pai, que deixou de sair ao mar para abrir un restaurante, pero nunca deixou de ser mariñeiro. Sempre a súa alma foi irmanda dos corvos mariños, as gaivotas ou os mascatos. Elas comparten tamén esa alma de salitre e vento.
cando eu empecé, tiña 13 anos a traballar, empecé de atadeira, funredeira, e logo caseime a criar fríos, e logo aos 30 anos xa montamos o bar, tiña 30 anos eu cando montei o bar. Bueno, casaste seguía sendo redeira. Sí, claro. Atadeira, que se chama aquí. Sí, nos chamamos de de redeira atadeiras. é moderno. Claro. Era atadeiras. Claro, e logo pois, cambiou, pero cambiou a miña vida, foi máis bonita despois, porque non é o mismo ser nova e estar todo o día a esperar por o home que viña, que non viña, e logo aquí, pois estaba todos os días. Se me rajabas a noite, por a mañá facías as patas, ou ao revés. E cando están no mar, se marchaba enfadado, hasta que volvía, estaba enfadada, por si acaso. Todo é distinto, a vida de terra, por moi dura que sea, é mellor que a do mar. O meu home, despois de termos o bar, tiñamos unha jabeliña que se chamaba Alborada xa, e ele ainda iba, pouco tempo foi despois, este traballo ocupa moito, pero ele ainda iba a largar as redes e a vida dele sempre era o parar, ir ao mar, a lonja, o porto, tamén iba a tomar unha chiquita cos amigos, non foi pararse todo, pero bueno, custoulle, pero ele nunca deixou de estar en contacto co mar, de vir a xente do mar e pedirlle un peixiño para comer como se fora un pobre, pero era por o fresco que era, porque ele era moi delicado a hora de comer peixe, porque claro, a xente do mar, o único que sabe comer peixe fresco. Entonces nunca comía cualquiera cousa. E ele iba por o muelle e cualquiera decía, que, queres levar algo para comida? E ele, que tuviéramos a comida feita, pois sabía que para a nosa comida facía o peixe que ele traía. E así, claro, pero de aí sale que o que eu aprendín, nunca vendas o que tú non comerías. Claro, entón eu fui metendo un pouquiño as cousas do mar que me enseñaba ele aquí dentro. E a nos deu-nos moito resultado porque cando viña a xente comía as cousas naturales que se facían no mar. De feito, nos cociñamos pouco con especies. Queremos que a xente se marche con o sabor dos nosos peixes. Pois mira, eu marcho, vou para a cociña. Non sei que viña xente que tiña a comida sen facer. Vale. Imos coñecer o traballo de José Antonio como patrón maior de Ribeira. Un traballo moi complexo, pero que el sabe levar con serenidade e aplicándolle a lóxica do mar. No restaurante de Carmen xa empezan a quentar os fogóns e imos a coñecer a Tino Bad, que ven a visitar a súa irmá. Tino é un cantor que no seu canto segue a tradición musical do mar. O que é toneladas de peixe en ventas e todos somos o puerto máis importante de Europa. Home, personalmente para min é un reto, non? É un reto porque vexo que día a día sempre hai problemas, non? Non é o mesmo que outros compañeros de outras cofradías que, bueno, que teñen a mitad dos problemas porque non teñen tanto nin barcos de arrastre, nin tanta flota. Nós aquí dependemos moito do marisqueo, aparellos, palangrillo, nasa do pulpo principalmente, que tamén é unha das flotas máis grandes de todo Galicia, do pulpo. Bueno, entonces, queires que non, é un cargo moi, para min, penso algo importante, porque tens que estar sempre en activo, non? Sí, bueno, a verdade que aquí a xente de Ribeira xa vamos todos máis ben adaptados a iso, non? Levamos moitos anos xa dependendo dunha cofradía, compaginando unhas cousas con outras, hai bastante compañerismo entre uns e outros, e sempre os problemas os trasladamos uns aos outros, pero bueno, non sempre é bo porque hai veces que cousas que non podes conseguir. Hola, buenos días. Bueno, como estamos aquí nas oficinas da cofradía, e como vedes, aquí está parte do personal de secretariado, que é do que se levan máis ben os temas da cofradía. Vou-vos a presentar aquí a secretarias que temos aquí. Ana, que é a secretaria general, que está máis ben máis tempo comigo, que é o que levamos todo o tema de administración e de delegación de pesca e todo o canto hai. Despois aquí está Cris, outra secretaria máis. Manola, que tamén é outra secretaria, pero que leva contabilidade, elas levan envases, levan temas de lonja. Rosa, que tamén leva máis ben o tema do IVA. Bueno,
de outras cousas tamén, non? Aquí elas fan un pouco de todo, porque intentan axudarse uns aos outros. E, bueno, pois deixo-vos con elas, se queredes falar con elas, eu vou aquí ao meu despacho a ver se fago algo aquí tamén. Ser patrón maior é unha fonda responsabilidade, especialmente nun porto como de Ribeira, un dos de maior volume de capturas en baixura de Europa. Pero tamén é un orgullo estar ao fronte da brava e sabia xente do mar desta costa. E José Antonio móvese entre a responsabilidade e o orgullo como silenciosos corvos mariños se moven entre o ceo e o mar, con elegante sobriedade. Pois entrou o patrón maior José Antonio, entrou como patrón maior e, bueno, me designou a súa secretaria. Entón, desde esa, pois, fago os traballos máis propios de bueno, levar axudas de Diputación, da Xunta, bueno, organizar un pouco o traballo, xa que está organizado, non fai falta, todo o mundo leva aquí bastantes anos, non é xente nova, entonces xa todo o mundo sabe o que ten que facer. E, bueno, dedícome un pouco eso, a facer as cousas que el me manda. As que ten que facer el, pues, pasan por min. Chamar ao delegado, chamar a portos, chamar... E atender aos socios personalmente tamén me fago bastante. Como persona, estupendo. É que máis bo non pode ser. Creo que todas estamos de acordo. Aquí non hai berros, non hai... El di o que hai que facer, todo o mundo fai, e como persona estupenda. Como patrón maior, pois terían que opinar os socios, digamos, nós vemos ben o traballo que fai. A veces tenlle que doer un pouco a cabeza, porque aquí somos 368, 69 socios. Claro, se todos se queixan de unhas cousas, de outras, pois, a verdad, sempre é un traballo, o traballo dele é un traballo que sempre está pendiente do teléfono, pretende ou procura axudar a todo o mundo, entonces é complicado contentar a todo o mundo, non? A ver, cando se consigue máis ben o que reclama o socio, non? Na cofradía, os teus compañeiros, que ven que é unha cousa xusta, pois estamos luchando por ela e vemos que, bueno, pois sí, que se consigue, os dixen antes, un pouco de cuota máis para poder pescar, porque estamos moi escasos. Cando se consiguen outras cousas que é para mellorar moito máis na pesca, o nivel de vida que temos no mar, porque pásase moi mal, con moitos malos tempos, e con todo, pois, bueno, pois eso para min é unha satisfacción moi grande, non? Pero antes se traballábamos unha jornada e ganábamos para comer, dábamos para vivir. Hoxe en día non che dá. Hoxe en día tens que traballar e traballar e traballar e chegas a terra. O problema de todo é que non vale o produto. Se non vale o produto, o mariñeiro non lle saca beneficio, porque vão sacar os gastos, seguridade social, combustible, aparellos, ou a carnada para os aparellos e todo canto hai, para botar contas nunca che queda nada limpo. Que facemos agora? O que facemos é agora, cando hai mal tempo, arriesgamos máis, vamos máis ao mar. Porque hai menos peixe e cando nos vale algo. Antes, cando había mal tempo, quedábamos en terra. Pero agora é ao revés. Entón, iso é o que estamos facendo nós. Ola, chamome Diego, e isto é unha cetaria. Vamos para un pedido hoxe xustamente por restaurante Alborada. Vamos a levarlle bogavante, que é o que ten pedido para hoxe. Nos coñecemos de toda a vida e isto xa hai moita confianza, xa sabemos o que precisa cada restaurante, xa sabemos que lle vai ben, que non, e as calidades que usan, e iso xa é o básico. Vamos a coller, ten un pedido ao Alborada, xustamente, vamos a preparalo e saldrá un furgón para a Guardia xa e lle fai o reparto nun momentiño para que este ao mediodía listo xa todo.
Bon día, son Tino Vaz, son cantor, son músico tradicional e son deste lugar, da Guarda. Vou dando un pequeno paseo e diríxome ao restaurante de miña irmán, que é o Alborada, que se chama Carmen, unha persoa tremendamente dinámica, ben activa, ben desperta, e donde aparte dese afecto de irmáns, pois temos unha afección común, e donde compartimos un legado herdado de noso pai, que é o canto. Os dous irmáns representan a esencia da Guarda, deste mar tan sentimental, fero as máis das veces, pero sobre todo creativo, como son os irmáns Carmen e Tino. Os dous naceron amando o mar como lle transmitiron os seus pais, e a cultura tradicional galega, en especial a música, como unha manifestación moi apegada á forma de ser das xentes do mar. Hola Carmen, que tal? Bos días, que tal, como vai? Aquí peleándome con la eléctrica. Sí, moi ben. As cousas de sempre. Vale. Como vai? Ben, vamos indo. Ben, espera que cerro Xa podía vir o brán. Eu son a irmán maior, ainda que parece máis nova de todos. Somos 4 irmáns. Eu son a maior e ele o seguinte. Supoño que por iso da edade somos os que máis cerca estamos, o mellor. Non? Cos outros a relación é máis de irmán pequeno, e con ele é unha relación máis ao mellor máis pegada, porque compartimos o gusto pola mesma música. A él gustalle cantar e a min gustame tanto como a él. Inda que non son música como a él, nin me dedico a profesión como a él, penso que un lazo máis de unión ese, aparte do da sangue, de ser fillos dos mesmos pais e tal. E logo tamén que, sendo os maiores, foi os que máis nos tocou pringar aquí. Pringar no restaurante, sendo pequenos, cando queres ir xogar, hai que traballar, cando queres ir nadar, entón, nese aspecto, somos os que máis sufrimos ese tema. Sí, desde os 8 anos hasta os 30, prácticamente, foi o noso lugar onde se desenvolveu a nosa vida, era o negocio familiar, entonces, por unha razón cooperativa, pois estábamos aquí, botábamos unha man, e a verdade é que, bueno, pois, botamos aquí moitas horas, certamente, pero a bagaxe é moi positiva, porque supuxo unha escola como formación de psicología non ten precio, e a verdade é que se interactuou con moita xente, e ese convivio permanente así con xente de diferentes lugares e diferentes eidos, pois a verdade é que dá unha bagaxe moi positiva. Falamos de cantar, as imaxes que temos nas paredes, na entrada, non son gratuitas. É dicir, non puxemos os instrumentos porque sí, porque son os instrumentos del. El toca, el compón, el fai. Entón, como eu tamén gusto dese tema, por iso están as imaxes nas paredes. Non son gratuitas. Tanto miña nai como meu pai compartían esa sabiduría popular de vivir nun pobo onde se cantaba moito. Miña nai era atadeira, as atadeiras tamén cantaban, era un feito de canto laboral, e meu pai era mariñeiro e aparte, pois, bueno, era un home que certamente tiña unhas aptitudes para a música e especialmente para o canto moi boas. Porque o meu traballo é moi digno porque te dou de comer, pero o alma tamén hai que alimentalo. E penso que aí está o quid da cuestión da música. Un momento que chega aí o vin. A ver, vamos a ver. Hola. Hola, Diego. ¿Qué tal? ¿El acuario? Como siempre. Vamos con la... En calquera porto, na lonxa, está o seu corazón. Ali non só se vende peixe, ali empezan a facerse realidade os soños da familia do mar. Con José Antonio imos coñecer a lonxa de Ribeira e tamén visitaremos a lonxa da Guarda, acompañados por Carmen e o seu tío Maruxo, un sabio do mar. Pero antes imos coñecer segredos de cociña. Estamos aquí na zona de subasta da lonja de Ribeira.
E, bueno, esta zona de subasta máis ben é pertenecente para todas as vendedurías, pero máis ben para a cofradía de Ribeira, non? Para a cofradía, que temos aquí as máquinas clasificadoras, e temos os mandos para o sistema de subasta, non? Que vai todo electrónico, vai todo no sistema. E como se ve, bueno, pois tírase aquí a ameixa nas caixas, clasifícase por tamaños, cada mariscador ou cada mariñeiro máis ou menos como el ves o tamaño que vai clasificando, e despois vamos todos á puja, todos os compradores aí diante do marisco, e o que lle interesa comprar, pulsa o botón, e iso queda para ele, xa queda marcado para ele. A lonxa, para nós para Ribeira, é o fundamental. A ver, por moita flota que tuveras, por moito peixe, non era unha boa lonxa, que agora mesmo se está a construir outra aí ao lado, outra lonxa nova, máis moderna, que estea acaparada para os plans no futuro que temos. E, bueno, este é o principal, aquí hai moito trasejo de peixe, móvese moito movimento, e, bueno, creemos que é o fundamental, non? Vender ben o produto que traes do mar, que se non vendes ben, non faceríamos nada. Esta lonxa está, bueno, que na gerenta máis ben é o ayuntamiento, non? Está gerentada polo ayuntamiento. E, pois, dentro daqui da lonja, pois, o que pasa é que aquí somos moitas vendedurías particulares, nosa cofradía ten unha vendeduría, e depois ainda hai 6 máis, que son a nivel particular. Entón, cada vendeduría ten os seus barcos airedos a esa vendeduría, e eles son os encargados, non? Esta lonja ten unha cousa fundamental, que parece increíble, que as toneladas de peixe que se moven diario, que en 2 horas que se poda mover 40 e 50 toneladas de peixe no día. Nós temos aquí o que é os empleados da cofradía, que é a vendeduría, non? O que é a vendeduría, temos 6 personas, 6 vendedores que están encargados de pesar o produto cando chega no mar e despois subastarlo ao mellor precio posible, non? As lonxas son lugares onde o traballo do mariñeiro adquire valor, aínda que este non sempre se corresponde co verdadeiro esforzo no mar. Por iso o traballo das diferentes persoas que traballan na lonxa é tan importante para dar verdadeiro valor ao traballo do mariñeiro. As xentes todas que traballan no mar teñen que facelo coa conciencia de pertencer a unha única familia que traballa unida polo ben común. Bueno, pois vou presentar este Agustín, é o noso jefe lonjero, é o que é encargado da xente que temos aquí na subasta da lonja, é o que máis ben é o que distribuye, non? A xente é máis o encargado de facer todo. Bueno, aquí o sistema de subasta é a baixa. O seu precio non lle pon o subastador, ponlle o comprador. Estipulas un precio para empezar, pesa a subasta a baixa, e o comprador, cando chega ao seu precio de compra de marca de beneficio, para o peixe. Ese é o precio que leva o peixe. Normalmente empezase sempre moito por arriba a subasta. E vaise baixando. De €1, de 10, de 1 céntimo. Non é ainda todo electrónico. Nesta lonja é complicado meter todo electrónico, porque non se move como en celeiro, merluza, cantidades, móvese moitas variedades de peixe. E son moitas máis vendedurías. Os barcos móvense entre vendedurías, porque aquel lle subasta mellor, ou esta non lle gusta, ou ten problema cunha ou con outra. Pero a subasta aquí é a baixa. O sea, o precio non estipulamos nós podemos dir como pode andar. Todas as vendedurías sabemos como está o produto un día anterior ou un día despois, e todos empezan a alza. Vaise baixando, e máis ou menos todos venden. Eso depende despois do comprador tamén, a demanda que teña. Hai veces que paga un pouco máis por un produto, pero colle aquele necesario que lle fai falta, despois o resto xa paga moito máis barato, non? Sí, o subastador pode ralentizar a subasta, en vez de ir máis rápido, cando pensa que vai chegar ao precio vai parando. Pero, bueno, a diferencia que hai entre precios é mínima. A nós que nos dá a comer é o mariñeiro. Nós, se o barco non vendemos nós non ganamos cartos. A ganancia do mariñeiro todo depende, a maioría deles que son os que venden o produto, os que che dan os cartos a ganar a ti. Se eles canto mellor vendan, o mariñeiro moito máis vai a ganar. Eso é fundamental. Un vendedor, por eso, unha que xa non hai vendedores tampouco, non? O vendedor nós hai que facelos. Non se van buscar aquel do paro. Oye, vente subastar en pez. Hai que ir facendo. Hai que ir facendo, adaptándose a iso, e defender sempre o peixe do mariñeiro, non? Que peixe están. Un mariñeiro ten que confiar no vendedor. Se non confía en el, malo.
porque eles teñen que ir ao mar a facer cartos, non aos peixes. E nós, cando traen os peixes aquí, temos que convertir en cartos, e en cantos máis mellor. Poñemos unha cousa ao lume e botamos aceite. Nós sempre cociñamos con aceite de oliva. Pouco para que non repeta moito. Un pouco de allo. Subimos o lume para que espadille un poquinho, senón non comes hoxe nin as 5 da tarde. E laurel. Esperas un pouquinho a que frite un pouquinho. Isto é laureiro. Agora me das os puerros. Isto é purrosalda de bacalao. Chámase purrosalda porque é base de puerros. E agora me vas dando as patatas, o bacalao despois. Facémoslo moito para nós porque é un poquinho traballoso. Tarda un pouco porque isto hai que cocelo aquí. Entón facémoslo un pouco para nós. Solo eu fallo para xente conocida e para xente que eu vexo que eu teño que facer. Cando non teño horario, cando non teño menos xente, iso. Esta é a agua de cocer o bacalao. Bueno, de quentar o bacalao. O bacalao non está sen cocer, Esta é a agua de cocer o bacalao. Isto ten que cocer aí hasta que o bacalao se coza, vale? Tapamos e deixámoslo cocer. O bacalao é de Noruega, comprado en Portugal, é de Terra Nova, pero nós todo o que cociñamos é galego. Navallas, o lobijante de aquí, da nosa costa, todo daqui. Nós cando daqui non hai peixe de noso, nós non temos peixe noso. Se me pides agora navallas, non teño, acabaronse máis de onte. E se me pides outras cousas, non teño. Porque eu, o que non hai, entón temos estos, son como auxiliares. Cando non hai do noso peixe, pois eu sempre teño bacalao. Baixo o lume para non queimar as mans, e eu vou botando aquí dentro cunchas de bacalao. Saca así as espinhas, por si acaso, non? Que eu xa pensei que lle quedara, pero aquí queda unha. Isto é unha moi boa maneira de aproveitar o bacalao, e xa miraréis o rico que é. No barco todo era distinto, todo era a correr, todo era sin horas, pero si influiu porque cousas que a mí nunca se me ocurrían, bueno, é porque naqueles tempos tampouco non se comía, porque o rodaballo non o comían os pobres, que se vendía, pois era a única maneira deles comer esas cousas. Entón influenme porque ele iba me dicindo, isto quédate máis rico así, isto é outra maneira. Con fideus, non vas a fazer peixe con fideus, porque nós sempre facíamos con carne, na casa da miña nai. Pois si, a xente gustalle moito, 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 e seguimos vendendo rodaballo con fideus. Damos unha voltiña para que isto vaya para baixo, e logo poñemos outra capa máis. Sabes? Maruxo, tío de Carmen, é un home feito de mar, que estivo en moitos mares deixándose a vida e o tempo construindo a vida. E isto dota aos mariñeiros dun carácter curioso, por ser introvertido e extrovertido á vez, como o mar, ás veces bravo e outras en calma, pero sempre sentimentais, mariñeiros e mar. E Carmen sente, nótase, verdadeiro sentimento de amor por este seu tío que é tanto mar. Vamos a entrar nunha parte importante do meu restaurante, do Alborada, que é o sitio onde eu merco a maioría da mercancía que teño a venta. Todo o peixe ven a salir daqui da lonxa da Guarda. Hai subastas, como en calquera lonxa, e aí é onde eu me perdo un pouquiño, a falta de experiencia, a pesar de que son neta de peixeira e de armadora, que as dúas traíanme aquí de cando era pequena, e a pesar de mirar a subasta e gastando 25, 30, 35, 40, 45, pois non sei aínda, faltame unha madurez aí a hora de vender, entón aí que me axuda é o meu tío, o Maruxo, que ele é mariñeiro de toda a vida, ele que me ven a comprar aquí o percebe,
O peixe, sempre lle digo, se miras rodaballo, para, o se miras lenguado, párame, tal, necesito isto, a ver se hai, e tal. Se teño encargas, ou se non, ou dice, mira, había tal, interésate, pois, entón, el que me fai realmente a compra. Eu empecé andando mar aquí a merluza, tendo 16, 17 anos, despois a merluza foi un pouco abaixo aquí, e fomos a langosta a Marruecos. Despois da langosta seguimos traballando a merluza outra vez en Marruecos, e terminei no peixe espada alá por Cabo Verde. Pois hoxe, porque o mar é quen manda. O mar manda, leva uns días dicindo que non quer que nadie os toque. Entón hai que deixalo tranquilo, canto máis bravo está, que logo tamén é canto máis peixe dá, porque se o mar leva moito tempo parado, tampouco se pesca moito, tamén convén que o mar se mova, pero mentre se move, non se pode ir ao mar. Entón, pois, aloxa, os únicos animales que hai dentro ahora mesmo somos nós, pero non estamos á venta, e, bueno, pois xa haberá outra cousa para subastar outro día. Bueno, é moito hoxe, aquí non temos que facer, vamos ir ao mar. O tempo non axuda, a ver se dentro un par de días hai mellor tempo, e se pode coller un pouco de lenguado, rodaballo ou lubina. Sabemos que Andrés foi a intentar recuperar o rastro, e José Antonio quedou con el na taberna do Porto para saber o resultado. Nos imos a acompañalo. E na Guarda, os irmáns Bad, Tino e Carme queren despedirse de nós coa súa música cargada de salitre nas notas, porque está composta ao ritmo das ondas do mar. Hombre, cuñado. Hola, que lá? Que tal? Se chegaste. Teño un cafeíño aí con leite. Que, o resto que collestelo a mañán? O resto collemos. En traballo espero collémolo. Entre os tres ali. Rompeulle algún tubo, un dente, ou non? Non, rompeu ali un dente, pero nada máis. O resto veu ben, sin problema. Pasa que enredamos un pouquiño, pero bueno, ao final, colleuse. Bueno, mañán que? Mañán vamos para baixo, outra vez, para arriba, vamos ao Libro Marisqueo, non vamos? Iremos para baixo, probar, a ver. Bueno, pois a ver. A ver, tempo dá no bo. Bueno, probar por aí, a ver, noites lados, a ver se ven algo mellor. Habrá que probar outra vez, a ver se non queda lá o rastro, nin quedará. Mellor a que non quede. Por lo menos que veña todo. É que veña o tempo para que a xente traballe. Bueno, pois o marisco baixou un pouquinho de precio, pero bueno, a ver se aguanta así e vamos entrampando pouco a pouco. Non, que vamos a ir para o palangre. E o palangre é o oficio que ando todo o ano, non sendo o tempo no inverno do marisqueo, é para o palangre. E nós iremos para a lubina, caliña. Iremos pescar a lubina. Se non, se nada de lubina, se non temos carnada, que é iso con sebo vivo, iremos para o palangre tamén. Según vexamos as pescas se nos compensa ou non, para unha cousa ou para outra. O tema do mar está moi complicado. Nós aquí notamos no Puerto de Ribeira, cada día os barcos vanse vendendo máis flota, tanto de baixura como de altura, e non hai maneira de zafar. O problema grave que temos é cuotas que non podemos pescar, os precios tamén van á baixa, e o que máis nos subo a mariñeiros son os combustibles, os materiales, e non dá para manter unha empresa así. É o oficio que temos de sempre, desde que empezamos a traballar, é o oficio que tuvemos sempre, agora que a edad que temos, para outro lado non vamos a ir, que outra cousa non sabemos facer. Desde os 15 anos, por aí abaixo, no mar seguido, podendo ser outra calidad de vida, outra forma de vivir, non? Estás ca familia, estás aquí, estás ca familia, entonces é outra cousa moi diferente. Home, na baixura é outra
outra forma de vida. Na altura estás, días santos, sábados, domingos, estás seguido no mar. 2, 3 ou 4 ou 5 meses. Aquí, sábados e domingos, libre de mal, estás na casa. E todos os días, se tes problemas, estás na casa. Na altura, se hai un problema na casa, pois non podes vir para a casa, que tes que estar ali. Tela que roer ali. É diferente, non? É outra cousa. Vives máis no barco que na casa. Esa pregunta non lle podes facer ás mulleres, porque se non van a tiro ao revés que nós. Canto máis esteamos no mar, mellor para elas. Eso é así. É que na altura estás máis no barco, non? A vida tú é do barco. Con quen tes que levar ben a cos do barco. Aquí estás máis con a candí, acabas co compañeiro e vas para a casa e estás ca familia. Todos queremos estar ca familia, non tanto nós como elas, pero a vida é así. O que nos toca, a uns toca dun xeito, a outros toca de outro. Non vamos estar todos no mesmo sitio, non? Pero, bueno, cuñado, pois eu xa me hora, voume lá á escola, vou buscar as rapazas, que é o que me toca ahora a última hora. Vale, pois veña. Chao, hasta mañán. O rastro recuperouse. Os homes de mar, José Antonio e Andrés, están alegres. Se o rastro non volvese a terra, non só a perda económica pesaría no ánimo dos mariñeiros, tamén un sentimento de certo fracaso no seu ben facer. Porque as xentes do mar son moi responsables, senten a responsabilidade, porque saben que esta afecta a vida das súas familias. Pero todo acabou ben. Andrés foi quen de recuperar o rastro. Bueno, pois vou-vos a presentar a unha das miñas fillas, a outra quedou en actividades, e agora quedamos aquí con súa nai para levar ao outro lado tamén a outra parte de actividades. E así nada máis que isto, sabedes como é unha xornada día a día dun mariscador, máis ben de dous dos que estivemos mirando hoxe. E nada, isto é así todos os días, máis ben, nos dedicamos máis ben no inverno. E bueno, cando queirades comer un bo marisco e un bo peixe, sabedes que tenéis que ir a Ribeira, que como en Ribeira ningún lado, eso por supuesto. E non solamente para iso, non para outras cousas, non? Aquí no noso pueblo, estamos moi orgullosos do pueblo que temos, dedicámonos todos a máis ben, a maioría un pueblo pesquero, e, sin máis, isto é o que facemos día a día. Se algo máis, espero vernos pronto por aquí. Hasta outro día. Para ser bo mariñeiro, para ser bo mariñeiro, tres comicios hai que ter, coñecer o mar os barcos, e non ter medo a morrer, e non ter medo a morrer, ai alelo, ai alala. Eu son mariñeiro da beira do mar, teño unha latina para navegar, eu sou mariñeiro da beira do mar. Ben, como pudechedes comprobar, a mi irmán non solamente se dedica a hostelería, sino que tamén canta. E canta extraordinariamente ben acompañada por este coro de voces de rapazas e rapaces que tanto culto lle fan o canto popular. Espero que vos gustar o programa. Non sei se a idea que ten a xente da hostelería é a que eu mostrei, dende logo un traballo que a mí me gusta, que o mamei desde pequena, que espero que a xente cando veña ao meu restaurante sinta que me gusta. Polo demais, pois penso que esta é unha boa despedida. Gustaríame que antes de rematar o programa que o meu irmán pudera cantar unha canción para todos. Aquí está. Bueno, pois sí, canto con moito gusto, pero prefiro cantarvos a beira do mar nese marco tan inspirador e tan suxerente. A música une os irmáns, e o mar tamén.
E as dúas cuestións son así, porque a ribeira na que Carmen e Tino naceron é moi determinante. Unha ribeira dun mar bravío e intenso, que moldea o ser das xentes guardesas. Pero estas, o vemos os dous irmáns, non teñen ese carácter bravío do mar. Son certamente entrañables. Pero agora calemos, e deixemos que o cantor entoe o seu canto mariño. Vai a flor do violín pola borda de babor, a deitarse no mar alto o barqueiro remador. Volve as augas abisais no teu berezo, meu cantor, namorar as madrugadas que o teu verso desfollou, que no corpo da maré vai a oda dun rumor, deusa branca da rentía, alga azul no corazón. Vento céfiro do alén, libro meu do bon trovar, eres verétema e memoria, deusa branca, amigo irmán. Que nas branquias do areal vai a oda dun rumor, recitando a caracola, alga azul no corazón, alga azul no corazón, todo peixe mans de sal, e ya no va dar dentía, tantas brazas de amor van. Dururú, dururú, dararán, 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 dararán. José Antonio e Carmen ensináronos como se pode amar o mar cun pensamento lóxico, sereno e reflexivo. En Ribeira e na Guarda, o mar forma parte esencial da estructura da vida. E emocionounos ver como Carmen e José Antonio forman parte desa estructura con vontade propia. Aman o mar, porque o mar lles dá a vida. Longa vida a xentes que nas ribeiras saben construir un vivir sereno, cheo de salitre.